relación entre o ton e a frecuencia. Recordades que era esa relación? Que foi iso? Foi un chisqueiro, pero non sabemos de quen é. É seu, é seu! E teu que Pero vi? sei un momento. Un momento xa vou. E teu o chisqueiro? É meu. Que faz ti con un chisqueiro? Bueno, agora teño que irme, pero ti quedas na clase, nin se te ocurra irte, que teño que falar eu contigo, Nin se te ocurra, Nin se te ocurra. Fumas? Desde cando? Por qué? Sabes que xa moi malo. Xa, fumo desde fai 4 meses porque tiña problemas familiares, pero dime conta que eso non me resolve nada. Vas a acabar mal. Peor, creo que non, Bueno, chicos, pois nada, xa sabedes que tendes que levar unha vida sá, que tendes que non beber, non tomar drogas, por suposto non fumar. A ti non che patrocinaba unha empresa de tabaco? Sí, a verdade é que sí, sí. Ti fumas ou fumaches algunha vez? Bueno, eu hei de dicir, non fumo, pero sí que houve unha época da miña vida que fumei, sí. Con cantos anos? Pois que a vosa idade, máis ou menos, fumaba. Por que fumaches? Pois mira, fumaba porque pensaba que era a solución a algúns problemas que tiña cando era moza, así como vos, pero era un xeito de engañarme. Gracias a un profesor que tiven, que nunha clase unha vez caeu un chisqueiro e botoume a bronca, e logo tive unha charla moi importante con ele, díxome que así que iba a estragar a miña vida e que non iba a cuidar a miña saúde. E despois, co tempo, foi cando fíxeme, o sea, eu deixei de fumar gracias a él, foi cando fíxeme piloto, e quizás se non fora por aquela charla non podería ter chegado ao alto nivel que cheguei. Así que igual aquela charla cambiou toda a miña vida. Eu como consello sí que me arrepinto de que me patrocinaron unha marca de tabaco, pero daquela era normal, agora gracias a Dios xa non, bueno, se fora hoxe non cabía que me patrocinaran tampouco.